de Trotamúsicos, ti ves da Charca, a ver, faltame un paxaro, ti ven pa aquí, aquí temos a onde brincadeira, vale? Vinde pa aquí, pero non veñades o resto, se vinde o resto non destacan, quietos aquí, os demais quietos aquí, vinde pa aquí os teus representantes, vinde pa aquí, que non veñades o resto, poñese da raya para atrás, esta raya vermella non se pode pasar, que non se pode da vermella para atrás da vermella, para atrás da vermella, para atrás, pásate para atrás, e ti tamén, todos para atrás, sabedes o que hai que dicir, quietos para atrás da vermella, e dindo para lá, un pouco para lá, vos non, vos para atrás da vermella, ou non ve la vara, como din as vacas, aquí sodes menos de vacas, sodes máis de submarinos, pase para lá, bueno, estamos listos, pero é imposible, non deixades que os vexa a xente, é que non vos dades conta do egoísmo que tedes, de malas persoas que sodes, botarse para lá, de verdad, o ano que ven vou ir a C, para lá, a ver, representantes, vinde comigo, que non veñades para aquí, deixade representantes, ti non estás nin disfrazado, fora da pista, majante. A ver, ti non estás tampouco, os representantes son estes tres. Estades listos? Pero vamos a ver, alma de cántaro, que te botes para atrás. Fisterra, estades preparados para secundar os ver... Bueno, estamos preparados. Hai que contestar viva Fisterra, como din eles, vale? Estamos listos, veña, vas a empezar ti. Sabes o que hai que dicir? Pero vamos a ver, pero vos, quen vos dou o cargo de funcionarios, de traballadores? Ti sabes o que tens que dicir? Sabes o que tens que dicir? Ti cala a boca, que ti seguro que repetiche o curso. Manjante, sácate de aí, acertei ben. Vamos a ver, sabes o que tens que dicir? Non. Outro paxaro, non, ten que haber un de cada unha, senón non é proporcional, entendes? A quen lle vas dicir? Van a buscar e que veña. Mira, ven, temos aquí, ven. Xa temos unha boa aquí. Hola, que tal? O micrófono este é o bastón. Bueno, estades listas as tres? Hola, que tal? Estás lista ou non estás lista? Sabes o que tens que dicir? Tens que dicir viva Fisterra. A ver, que vai dicir? Empezamos por brincadeira. Estás preparada? Sí. Momento! O entroido de Fisterra. Está máis complicado ainda. Tens que dicir viva o entroido de Fisterra, vale? Estás preparada? Berrando, estás? Imos alá. ¡Viva el entroido de Fisterra! Espera, que estaba o público dormindo. Va polas ánimas. Tiñan o coche mal aparcado. Imos probar agora cos da Charca. A ver os da Charca que tal o berran, a ver o público que responde. A ver como vai. Estás preparada? Estás? Sabes o que tens que dicir? A ver. ¡Viva Fisterra! Viva Fisterra tamén, pero viva o entroido de Fisterra. O entroido de Fisterra.